A Xunta avanza no desenvolvemento das aldeas modelo de Penedo en Boborás e de Trabazón no Irixo con proxectos agrogandeiros ecolóxicos. Ribeiro en Común urxe a limpeza e acondicionamento das áreas recreativas do concello de Ribadavia. O Carballiño adica á próxima festa do pulpo o persoal de Sanidade e Emerxencias que estivo na primeira liña da loita contra o COVID-19. Moi boa noite, comezamos semana, comezamos mes e segunda semana da fase 2 da desescalada e facémolo como sempre actualizando os datos de número de contagiados de coronavirus na comunidade galega. Segue esa tendencia baixa e hoxe temos en toda Galicia 722 persoas infectadas. A baixada respecto á pasada xornada é de 10 casos activos menos, a pesar de que soamente houbo 2 contaxios novos máis. A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informa que deses 722 casos activos, 75 son da área de Ourense, mantense con respecto á pasada xornada. Do total de pacientes positivos, únicamente 2 permanecen na UCI, 2 menos, e 32 están en unidades de hospitalización e 688 pasan a enfermidade no seu domicilio. Polo de agora en Galicia hai un total de 9.970 persoas curadas, 12 máis que na pasada xornada e afortunadamente non se rexistrou ningún falecemento. Hoxe abriron xa os locais de hostalería co 50% do seu aforo. Así está permitido despois do acordo do Centro de Coordinación Cooperativa que se reuniu este sábado. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, presidiu esa reunión que contou coa representación da Delegación de Goberno e da FEGAM. Na toma desta decisión, o Goberno galego tivo en conta a opinión de representantes do sector turístico con quen se acordaron esta medida o pasado martes, así como a evolución dos datos epidemiolóxicos na comunidade. Os locais deben manter as medidas de seguridade establecidas polo Ministerio de Sanidade. Alfonso Rueda fixo unha especial chamada de atención á responsabilidade aos usuarios da hostalería e ao sentidiño que se reclama sempre dende a Xunta de Galicia. Posibilidade que se nos ofreceu ás comunidades autónomas, por lo tanto a Xunta de Galicia tamén desde o Estado de, na fase na que nos atopamos, permitir baixar ata o 30% o aforo máximo dos locais de hostelería ou, pola contra, subilo ao 50%. A Xunta de Galicia opta por esta segunda posibilidade e a partir do vindeiro luns no DOCA se publicará este aumento de aforo ata o 50% nos locais de hostelería en toda Galicia. Isto responde ao bo momento da evolución da pandemia en Galicia, aos bons datos que estamos tendo e tamén supón unha chamada de atención á responsabilidade que se lle pide aos usuarios da hostelería e o sentidiño que reclamamos sempre dende a Xunta de Galicia para poder seguir progresando durante esta pandemia, poder seguir pasando de fase e poder pouco a pouco ir recuperando a nosa vida normal e, por lo tanto, tamén a vida normal na hostelería. Ahora van ter a posibilidade de ter o 50% dos aforos, tanto no exterior como interior. Isto é unha medida que nos demandaban as asociacións que agrupan os profesionais de hostelería en Galicia e creemos que, xa digo, coa responsabilidade da xente, dos usuarios dos locais de hostelería e tamén co esforzo que están facendo os profesionais da hostelería en Galicia para ir adaptando esta situación que merece a pena ir hasta este máximo do 50% nesta fase que entrará en vigor a partir do luns. A Xunta de Galicia habilitou hoxe un teléfono de contacto para resolver dúbidas ao sector do turismo sobre seguridade sanitaria. Pódese chamar ao 900 815 334 de luns a venres de 10 da mañá a 2 da tarde e de 4 da tarde hasta as 8 ou enviar un correo electrónico á dirección info-galiciadestinoseguro@xunta.gal. Trátase dunha iniciativa enmarcada no programa Galicia Destino Seguro para a mellora da formación, asesoramento e apoio económico a esta industria. Ningún usuario das residencias sociosanitarias da provincia de Ourense ten COVID-19.
Non hai ningún caso de COVID entre os preto de 5.000 usuarios e usuarias de residencias sociosanitarias de Ourense. Os equipos sanitarios da área de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras mantense alerta para actuar ante calquera cambio. Ourense conta co maior volume de centros da Comunidade Autónoma de Galicia, con 103 residencias e 32 vivendas comunitarias. A non existencia de positivos é clave para o inicio do proceso de reactivación nun centro residencial. A segunda feira do Carballiño durante o estado de alarma baixa en número de clientes asistentes. Esa foi a sensación xeral da segunda feira que tivo lugar este sábado. A concelleira de Servizos Públicos, Rosa Fuentes, informaba a pasada semana que preferían manter as precaucións e cautelas e non ampliar o número de postos, o que suporía unhas maiores aglomeracións de visitantes á feira. Únicamente houbo postos de produtos agroalimentarios, agás un par de postos de artesanía. Esta é unha das causas que refiren algúns feirantes, que se non están todos, a chamada clientela non é tan forte. Outros lleven a explicación en que as hortas xa están postas e non necesitaban xa mercar as sementes e as plantas. E tamén hai quen considera que o medo das persoas maiores e a imposibilidade de movimento entre provincias fixo que, pasada a euforia da primeira feira, esta non se animara tanta xente a acudir. O Concello do Carballiño vai adicar a vindeira festa do pulpo deste verán o persoal sanitario e de emerxencias que estivo en primeira liña de loita durante a pandemia do COVID-19. Ademais destes colectivos, o Concello quere recoñecer tamén o esforzo realizado por todo o persoal esencial. A edición número 58 da Festa do Pulpo, que será o vindeiro 9 de agosto, non terá o carácter de festa gastronómica multitudinaria de sempre, senón que por causa do coronavirus será unha festa moito máis reducida en a que se tomarán todas as medidas establecidas para evitar posibles contaxios. Estarán, aínda así, dende o Concello a expensas da evolución da pandemia durante os meses de xuño e xullo. Na medida do posible, intentarase manter na semana do 1 ao 9 de agosto un programa de actos de pequeno e mediano formato que terán lugar nas prazas do Carballiño, respectando a normativa establecido para eventos culturais ao aire libre. Tentaremos levar a cabo a maneira, a modo de facer, tentaremos ubicar postos en cada sitio. Eu creo que pode ser unha ocasión importante para que os nosos pulpeiros durante toda a semana, pois, en pequenas plazas, en pequenos sitios, con pequena capacidade, que non vamos a dar para máis, pois tentar de aproveitar todo eso. Pequenas actuacións, darlle vida aos nosos artistas galegos, artistas locais, pequenas cousas. Non vamos a falar de traer a Panorama. Xunta de Galicia, curioso, acaba de anunciar que que se van a facer as verbenas. Bueno, pois imagínome que tamén terá a súa letra pequena, non? Donde, efectivamente, podránse facer verbenas de acordo á nova normativa. Eu non fixen aspaventos nin cousas. Temos que ser moi sensatos. Esta vila ten que ter vida, ten vida, vémolo día a día. Eu que si lle pido aos veciños e veciñas do Carballiño que respeten as normas ao 100%, entonces a todos nos irá en maravilla. O propio día da festa establecerase un sistema que permita poder celebrar a festa entre o Parque Municipal e os establecementos hostaleiros, evitando posibles aglomeracións e respectando sempre as normas de prevención de contaxios. Esta comunicación do Concello trouxo unha gran polémica entre algúns dos veciños a través das redes sociais que o manifestaron e tamén entre os partidos da oposición. Nós dicimos claramente que se fará de acordo ás normativas que marque o COVID. Vamos poñernos en riesgo a todos eses elementos, a todo un pobo, a toda unha xente, por o capricho de facer unha festa do pulpo. Non, a festa do pulpo farase, ou se fará virtualmente, ou se fará de acordo ao, como ben digo, a normativa que este presente, e o que non podemos é desilusionar a un pobo como o Carballiño, o comercio, a hostelería, a todo o que genera o entorno da festa do pulpo, de non facer nada. Algo se vai a facer e se vai a facer algo que nos permita a lei. Eso que lle quede claro a todo o mundo. E nada máis, non teño nada máis que decir, simplemente que é triste e vergonzoso que os políticos
unha vez máis demostren a escasa talla política. Este anuncio trouxo moita polémica entre os veciños e a oposición na vila. O Partido Popular di que anunciar a festa do pulpo sen concreción o que lle fai é máis danos se cadra a propia festa. Di que se lle está facendo un dano importante á festa do pulpo cando se solta a idea sen presentar un plan concreto que se poida divulgar para facer ver da nosa festa unha festa segura. Que non existe un plan de actividades posibles que completen un primeiro informe sanitario e de seguridade. O Partido Popular dubida do criterio sanitario deste concello que a estas alturas non deu posto en orde ás dependencias municipais con seguridade para os traballadores, nin creou un protocolo para aperturar instalacións como auditorio. De facer a festa cando non se sabe como se vai facer. Penso que se se tomou esa decisión xa de facela, pois hai que explicar aos veciños como se quere facer. Supoñemos, ou queremos supoñer que o Concello non se lle haberá ocurrido facer unha concentración multitudinaria como se viña facendo. Creemos que estarán dispostos a tomar as medidas, pero se anuncias a festa do pulpo, pois tes que anunciar tamén cales son as medidas para producir esa sensación de tranquilidade na xente, que se vai facer as cousas con cabeciña, que se van facer con sentido, non? Incluso antes de falar da festa do pulpo, din que deberíase concretar que se vai a facer con actividades anteriores como o entroido de verán ou a festa da liorta ou a apertura das piscinas, entre outras. Que a improvisación nun momento como que estamos a vivir é a peor ferramenta. Di que o Concello segue a dar bandazos na súa liña de soltar ideas ao aire sen ter feito un mínimo traballo que garanta as propostas que fai. Por iso, o Partido Popular segue reclamando que se constitúa a Comisión Municipal do COVID-19. Extrañanos moito, porque parecenos que é demasiado pronto para poñerse a falar dese tema, non? Oíamos ao alcalde a semana pasada falar do tema das piscinas. Todavía non sabían se iban a abrir ou non, porque non se sabía cales iban ser os protocolos. Si non son capaces de abrir a piscina, non son capaces de abrir o auditorio, non son capaces de abrir tantas cousas que están demandando os veciños, sempre con seguridade, non entendemos como poderon tomar xa esa decisión de celebrar a festa do pulpo, sobre todo, xa digo, cando non se explican cal vai ser a forma en que se vai celebrar. Nós creemos que hai que ter sentido e responsabilidade, non? Isto non pode convertirse nunha festa multitudinaria, xa digo, non penso que o Concello este disposto a facela desa maneira, pero tenos que explicar como quere facela, non? E senón, volvo a repetir, habería tempo. Se o que pretendían con este anuncio era decir que se ten a intención de adicarlle ao personal sanitario, esa decisión parecenos moi ben, pero tamén creemos que a mellor dedicatoria ao personal sanitario é precisamente conservar todas estas medidas. Espazo Común do Carballiño tamén critica este comunicado do Concello sobre a festa do pulpo. Din que non é o momento nin a prioridade. Consideran que non é o momento oportuno de anunciar unha festa cando nos atopamos, ademais, en días de luto nacional. Non se deben tampouco crear falsas expectativas e deberíanse buscar formas máis seguras de dinamizar a economía. Para Espazo Común falta o filtro sanitario na toma desta decisión e lles preocupa a tardanza na publicación das bases das axudas para autónomos, pemes e familias vulnerables cando se está anunciando moi rapidamente a festa do pulpo. Estamos en pleno luto nacional, vimos de sufrir a perda de moitos milleiros de vidas humanas e aínda estamos nunha situación moi delicada e moi perigosa, non é pensar que isto xa se solucionou, co cal falar de festas agora mesmo parece cando menos inoportuno, non? É certo que, bueno, claro, todos queremos festa do pulpo, todos sabemos o importante que é para a economía local, pero estamos nun momento no que hai que ter en conta moitos factores e non se poden crear falsas expectativas, nin se pode xogar cas ilusións da xente. Está claro que o goberno agora mesmo ten que buscar alternativas, os gobernos teñen que buscar novas fórmulas para axudar a economía local, o comercio, a hostalería e demais, pero parece que aquí só se pode falar de festas e aquí o único motivo de traballo que ten o Concello todos os días é organizar verbenas e festexos. Non parece, como digo, o camiño máis axeitado. Está claro que cun criterio sanitario pensar en facer concentracións masivas
masivas vai en contra de todo o que nos están dicindo, non? Como vamos facer a festa, o Festival das Camisetas, como vamos facer o da tapa máis grande do mundo, como vamos facer o Día do Parque. É imposible pensar en facer hoxe, polo menos na situación que estamos, algo así. Entonces, eu creo que o que hai que pedirlle ao goberno é sensatez, que busque outras fórmulas de impulso á economía, que atendan os criterios sanitarios, porque claro, evidentemente agora enténdese ben porque o goberno e o alcalde Fumega non quixeron nin oír falar de que Pachi Vázquez presidira esa comisión de seguimento do COVID. Está claro que o filtro sanitario, este tipo de propostas feitas así, polo menos como está todo agora, non o pasarían en ningún caso. Como digo, toca pedir que hai que poñerse a traballar nas bases, porque se tardan 3 meses en facer unhas bases de axudas e se tarda unha semana en contratar orquestas, algo está desequilibrado no Concello do Carballiño. O Bloque Nacionalista Galego do Concello do Carballiño tamén critica este anuncio da Festa do Pulpo por parte do Concello, considerando un titular de prensa de contido baleiro. Consideran que é unha decisión improvisada e que non ten en conta as dificultades organizativas que conlevará unha festa deste calibre, que é pronto para anunciar unha festa que aínda non ten os protocolos de seguridade nin as actividades pechadas. Este anuncio creen que xerará falsas expectativas nun sector xa moi golpeado pola pandemia, como é a hostalería, que necesita seguridade para seguir avanzando económicamente. Esta é unha ocurrencia máis do goberno de Paco Fumega, un titular de prensa como tantos outros detrás do cal non hai nada, e non é que o diga o BNG, é que esta mañá mesmo o confirmou o concelleiro de Turismo dicindo que, bueno, non sabe como se vai a desenvolver a festa, non saben ben o que van facer, pero eles van a ter festa. Entón, bueno, pensamos que a situación que estamos a vivir é o suficientemente seria e rigurosa e, por suposto, que temos que reactivar a economía da nosa vila, pero todavía estamos na fase 2, o próximo luns, se todo sigue así, pasaremos a fase 3, e cando rematen estas fases atoparémonos nunha nova realidade. Entón, eu penso que non se poden adiantar novas así sin máis, porque penso que o único que vai a facer vai a ser xerar falsas expectativas nestos sectores económicos que están afectados por esta crise. O Bloque Nacionalista Galego exixirá ao Concello información detallada de todas as medidas sanitarias e de seguridade que se vayan a tomar nesta e noutras actividades que se fagan durante o verán. O primeiro, que se respeten, por suposto, os protocolos sanitarios, os protocolos de seguridade, e agardaremos a que nos expliquen, tanto a oposición como a veciñanza, que pasos van a seguir tanto para desenvolver a Festa do Polvo, se é o caso, como todos os actos e todos os eventos que se van a facer durante o verán no Carballiño. O Círculo de Podemos no Carballiño tamén criticaba este comunicado, advertindo que están preocupados por ver as prioridades do Concello nun momento tan crítico como o que estamos a vivir. Lles parece unha falta de responsabilidade anunciar isto e non explicar que medidas e protocolos se van a seguir. E din que, ademais, o grupo de goberno aínda non quitou ningún protocolo ou criterio sanitario a seguir polas propias traballadoras do Concello nas súas dependencias, como xa deixou constancia a pasada semana o grupo sindicalista do CESIF. E tampouco hai ningunha recomendación para poder compaxinar a convivencia entre a veciñanza do Carballiño e as terrazas da hostelería. Lles parecen que as prioridades do grupo de goberno seguen a ser as festas, pois aínda non publicaron a ordenanza de emerxencia social ou as bases para axudas a traballadores afectados polo COVID-19. Podemos entende que ante esta situación se tomen medidas tarde ou equivocadas, pero non poden permitir que haxa incompetencia e improvisación nestes momentos cando se anuncian festexos como si fose a liña principal novamente de actuación deste grupo de goberno. Solicitan que o Concello se poña a traballar na creación dunha comisión de sanidade e nos protocolos e medidas de seguridades sanitarios necesarios.
Espazo Común do Carballiño di que os veciños da Rúa Saleta están indignados e que demandan que se fagan as obras na súa rúa como se acordou antes das eleccións municipais. Espazo Común faise eco das queixas dos veciños da Rúa Saleta que contactaron con eles. Argumentan que tiñan un acordo co goberno municipal no que se ia a ensanchar o vial ata os 10 metros, renovar as canalizacións de auga, construir beirarrúas en ambas marxes, instalar nova iluminación e outras melloras. Todos os propietarios deixaron claro o seu compromiso de ceder terreos para que a rúa fora urbanizada como merecía. 3 anos despois deste acordo, neste mes de abril, o alcalde adxudicou esta obra xunto con obras noutras rúas á empresa Lemos Martínez do Porriño por un importe de máis de 124.000 euros. A sorpresa para os veciños dende Espazo Común foi descubrir que ao iniciarse as obras e arranxos nesta rúa ven que non garda ningún parecido co prometido no seu día. Non se ensancha o vial, non se construen beirarrúas como se acordara e non se renova a iluminación. Hoxe abriuse o punto limpo no Carballiño para poder depositar residuos voluminosos. A área de Medio Ambiente do Concello informaba desta nova a pasada semana. Dende hoxe xa está aberto o punto limpo e o horario é de luns a venres de 12 do mediodía a 2 da tarde. Ademais, tamén se retoma a recollida de residuos voluminosos a carón dos contedores que fai o Concello, pero informan que iso se pode facer mediante aviso previo chamando o teléfono do Concello. Con moita frecuencia, algúns veciños deixan este tipo de residuos a carón dos contenedores calquera día da semana sen efectuar esta comunicación previa ao Concello e os residuos permanecen na vía pública durante varios días. O Concello de Boborás retoma tamén a recollida de residuos voluminosos. Agora, os servizos de recollida comezarán a retirar todos os enseres e aparatos deste municipio. O Concello enviou unha lista actualizada de todos os puntos nos que hai este tipo de lixo para recoller. O procedimento habitual é chamar ao Concello e avisar do que se vai a tirar e logo o propio servizo comunícase coa persoa interesada para decirlle que día vai e así poida sacar o lixo. Entenden que a situación do confinamento fomentou a limpeza e retirada de elementos sen uso, pero o que hai que facer, como tamén sinala o Concello do Carballiño, é avisar e así deixar o lixo cando se nos indique dende o Concello. Ribeiro en Común reclama un servizo de conciliación reforzado e ampliado en Ribadavia. Din que o Concello non debe mirar para outro lado e que debe ampliar recursos á conciliación xusto nun momento no que as familias máis o necesitan. Ribeiro en Común reclama unha modificación orzamentaria para multiplicar a conciliación deste Concello. O peche dos colexios e a incertidume dos campamentos da Xunta están causando unha situación de preocupación en moitos fogares de Ribadavia. E Ribeiro en Común emitía tamén este sábado un comunicado no que pedía a limpeza e arranxo das áreas recreativas do Concello de Ribadavia. Din que comezamos ao mes de xuño e atópanse nunha situación de abandono importante e sen mantemento por parte do goberno local. Din que a de Francelos, de San Cristobo, de San Paio Ventosela ou de Presigueiro son as máis presudicadas, pero tamén o están as da Veronza Bella e a do Muiño en Ribadavia. Destacan, din, por encima de todas, a situación de abandono de toda a área recreativa de San Cristobo. Pois ben, despois deste comunicado, o Concello de Ribadavia informaba hoxe desas tarefas de limpeza e desbroce que xa se están facendo nalgunhas áreas recreativas. O Concello alega que neste ano que temos esta situación tan complicada debido á pandemia, o persoal do Concello durante moitos días dedicouse principalmente á desinfección das rúas, edificios públicos e entradas de negocios e, polo tanto, os traballos de desbroce levan agora un pequeno retraso. De todos os xeitos, din que están xa realizando esas labores de limpeza e desbroce. Aínda faltan lugares aos que ir e intentarase chegar, din, o máis rápido posible. Dende o Concello queren dar tamén as grazas a todos os veciños que están facendo labores de desbroce en espacios comuns. A Xunta de Galicia avanza no desenvolvemento das aldeas modelo de Penedo en Boborás e de Trabazón no Irixo con proxectos agrogandeiros ecolóxicos.
Técnicos da Consellería de Medio Rural reuníronse cos alcaldes de ambos municipios, Patricia Torres e Manuel Cerdeira, e cos promotores que van a implantar actividades de produción de gando porcino e aviar autóctono nestes núcleos de poboación, coa finalidade de impulsar estes proxectos. O obxectivo das aldeas modelo é recuperar e poñer en valor a terra agraria, o tempo de anticiparse aos incendios forestais creando unha devasa ou especie de cortalumes natural fronte a eles. No caso de Penedo, en Boborás, vaise desenvolver a actividade gandeira de porcino autóctono ecolóxico. En Trabazón, no Iriso, farase algo semellante, pero con produción aviar de galiña piñeira, tanto para ovos como para carne. O seguinte paso será redactar, de acordo cos promotores, os correspondentes proxectos de obras para facer os peches para o gando, comedeiros e bebedeiros ou infraestructuras de acceso. O Boletín Oficial da provincia de Ourense publica hoxe a convocatoria de persoal auxiliar para o servizo de axuda no fogar en Maside. O pleno do pasado 30 de novembro aprobou as bases ás que se asustará o concurso para a creación dunha bolsa de emprego para a contratación de auxiliares de axuda no fogar no Concello de Maside. Con esta convocatoria, os interesados poderán presentar as súas solicitudes no rexistro do Concello de 9 da mañá ás 2 da tarde durante o prazo de 15 días naturais a partir de mañá. As solicitudes recollerán os requisitos que establecen as bases e que se atopan a disposición do público no Concello e na páxina web maside.sedeelectronica.gal. Xuventude Unida polo Carballiño pide a creación dun autocine. Dende esta asociación juvenil propoñen o Concello do Carballiño e o alcalde que segan os pasos do Concello de Lalín para ter aquí un autocine. Neste verán que será diferente, din que na nosa vila temos que ter unha alternativa de ocio diferente e esta adáptase da mellor maneira posible. Preguntaron por redes sociais os veciños e din que a idea tivo bastante éxito. Pensan que lugares no Carballiño sobran e deixan os expertos propoñer cal sería o mellor. A Sociedade de Pesca Deportiva do Río Viñao suspende o campeonato deste ano. Cada ano, dende hai xa 26, a Sociedade de Pesca Río Viñao leva a cabo o seu campeonato social, unha actividade con unha parte competitiva e outra parte de xuntanza de socios, amigos, empresas colaboradoras, ademais de representantes dos concellos de Boborás e o Iriso, que rematan cun xantar a pé do río. Aínda que a actividade de pesca está permitida, entenden que o resto dos actos non se poden levar a cabo por motivos evidentes derivados da situación da pandemia. Esta situación leva a directiva da sociedade a tomar a decisión, polo tanto, de suspender a celebración do campeonato deste ano. Entenden que por cuestións de saúde non cabe outra alternativa e convocan a todos para o próximo campeonato do 2021. Mañá continúa a alerta amarela da Axencia Estatal de Meteoroloxía no Concello do Carballiño por fortes choivas e treboadas. Continúan temperaturas algo máis baixas que na pasada semana, pero seguirán sendo altas, 28 graus de máxima e 14 de mínima. No caso de Ribadavia, o tempo de mañá será moi similar. Segue tamén esa alerta amarela da Axencia Estatal de Meteoroloxía por fortes treboadas e as temperaturas se cadra algo máis altas que hoxe, serán 29 de máxima e 15 de temperatura mínima. Non queremos rematar este informativo sen lembrar a José Francisco González Ferreiro, máis coñecido como Chiquilín, que falecía este sábado no Carballiño. O propio Concello do Carballiño emitía un comunicado no que lamentaba o falecemento dunha persoa moi querida na nosa vila, como era José Francisco González Ferreiro, coñecido por todos como o Chiquilín. Foi traballador do Concello durante 40 anos, incansable, traballaba no servizo de limpeza municipal e dedicou a este traballo toda a súa vida, din sen importarlle horario nin a climatoloxía. Aquí rematamos o noso informativo. Se queren ter máis información, poden achegarse ata a nosa páxina web www.badalnovas.com ou tamén a nosa páxina de Facebook. Que pasen unha moi boa noite.